Hoxe en Xeografía con Prof. Iñaki, Gliseria dos Pirineos, parte 2, análise por pisos. Ben, cando falamos dunha gliserie, sempre analizamos en pisos. Vale, vamos facendo pisos. Empezamos polo piso basal, o piso que está máis abaixo, e o montano podemos analizalos en conxunto, no caso de Pirineos, o basal e o montano, e aí vamos a ter a vegetación típica do clima onde estamos. Acordados que en Pirineos estamos xa aí nunha zona un pouco de transición, temos clima oceánico na base en algunhas lados, pero tamén o Mediterráneo se vai mezclando, entón temos aciñeiras propias do Mediterráneo, carballos e fallas que xa son propias do clima oceánico. Se subimos un pouco máis ao subalpino, vamos a ter as coníferas. As coníferas, xa entre 1200 e 1400 metros, vamos a empezar a topar árbores de tipo abeto, piñeiro, estas que teñen acículas, que en vez de follas teñen estas acículas. Por que? Porque eso resiste moito mellor o frío. Vale, poden tamén ser mixtos, haber abeto e falla, algúns arbustos, pero o principal van a ser as coníferas, sempre que vamos subindo. Xa no piso alpino, xa a partir dos 2400 metros, vamos a ter prados e pastos. Xa non vai dar medrado nin sequera pequeno sotobosque, non? Pouco a pouco vai habendo sotobosque hasta que chega un momento que só hai prados, porque só pode ser tal, e aí temos xa a Rochanúa, xa empezan as cousas, e temos a partir dos 3000 metros o que chamamos o piso nival, onde hai neve todo o ano, ou práctica, nas zonas planas sempre hai neve, e nas zonas moi inclinadas a neve desaparece, e podemos, porque se cae, e podemos ter plantas rupícolas.